A matanza do porco era o xeito de asegurar a despensa de carne para todo o ano, pero tamén era un deses traballos do campo que se convertían en reunión familiar ou mesmo veciñal, unha tarefa necesaria que tiña as súas propias tradicións e tamén supersticións. A data da matanza fíxase tendo en conta as fases da lúa, xa que existe a crenza de que a carne aumenta no cuarto creciente e disminúe no minguante. Antigamente as matanzas comezaban en novembro, cos primeiros fríos e duraban ata o entroido. O aumento das temperaturas co cambio climático van retrasando o inicio cada vez máis, pero hai algo que non varía, o aproveitamento do porco. Estas imaxes históricas do arquivo da TVG son un documento excepcional para comprobar as cousas que cambiaron nos últimos 40 anos e as que permanecen. Agora a normativa é moi estrita, evita a agonía do animal e controla a seguridade alimentaria. Non hai tanto o chamuscado facíase con pallas ou ervas con lume, e as tripas lavábanse no regato máis próximo. Todos os traballos da matanza compartíanse en comunidade e cada membro da familia tiña o seu papel, ata os máis pequenos. Pero a figura fundamental era o matachín, sempre homes, que non só se encargaban da matanza en sí. Tens que procurar de que vaya sal con sal, pero non carne con carne, A xornada era longa, non se paraba, derreter as graxas para facer os roxóns, desfacer o porco, adobar a carne. Pero tamén había tempo para un pequeno descanso, coas primeiras filloas de sangue. A carne debía permanecer uns 15 días no salgadoiro e algúns embutidos no afumadeiro. En lugares fríos como a Fonsagrada, conservábase logo colgada no hórreo. Era esta unha tradición de cada casa, e o porco, aínda que pareza exaxerado, representaba unha esperanza de vida.